persoas que profundizou na obra de Castelao. Dicir, o coñecemento, a profundización que fai Pilar da obra de Castelao non é unha obra illada, é dicir, quizás o título da conferencia sea un pouco estricta. É dicir, Pilar non estudia Castelao como artista, que era un artista. É dicir, Pilar era un artista, era pintor, era político, era escritor, é dicir, todos conhecemos obras, a obra de teatro, a obra novelística, etc. É un hombre con unha personalidade de actuación moi complexa, pero a obra de Pilar non se centra en Castelao artista, se centra en Castelao como personas, como home, dicir, desde unha visión quizás alegoística, dicir, completa, rotunda, dicir, que abarca todos os aspectos da obra de Castelao e ao enmarca, dicir, en Castelao realmente como un representante, por decirlo así, como home que ha comprendido perfectamente a Galicia como nación, que ha comprendido perfectamente a Galiza, dicir, con futuro, o seu futuro, e que ha comprendido perfectamente que ese futuro depende da actuación política, histórica, cultural, etc., a actuación do pobo como tal para conseguir ese futuro.